Felipe e Tamara son dous dos 70 mozos que a comezos de ano partían cara a algunha cidade europea para completar a súa formación. Felipe viaxaba a Módena en Italia e Tamara facío a Cork en Irlanda. Aseguran que foi o mellor que puideron facer tanto a nivel laboral como persoal. Tuve a oportunidade de trabajar en diversos eh, proxectos completamente diferentes, de, desde campañas publicitarias, hasta concursos de música, eh, spots, publicitarios, eh, no sé, es que eh, vídeos para corporativos... Como eles, outros 70 rapaces terán a posibilidade este ano de acceder a algunha das bolsas Leonardo e continuar coa súa formación en algún país da Unión Europea. As axudas son de dous tipos, 20 delas están dirixidas a titulados da Escola de Imaxe. Son TIC Lugo e as 50 restantes son as chamadas Lugo Job Lugo Job é a denominación do programa desas 50 plazas dirixidas a ses universitarios que remataron o seu ciclo menores de 35 anos que conten con esa titulación universitaria, acadada nos últimos 4 anos eh, a partir da fecha da convocatoria, é que se atopen eh, en desemprego e preferentemente que non teñan experiencia laboral previa. Non? A parte dos 20, das 20 plazas, 50 máis 20, esas 20 plazas son as dirigidas ao baixo denominación de TIC Lugo, que, como sabedes, son gestionadas pola propia Fundación TIC, que é encargada do desenvolvemento tanto da productora como da escola de Imaxen Son. O programa Leonardo ronda os 309.000 euros, dos cales 200.000, a chega a Unión Europea. Os beneficiarios viaxan cun custe cero aos países de destino. Proyectos chulos e a máis que o sea, non eran cosas que dices, bueno, becario, e le damos esto, para que non, non, proyectos importantes e proyectos buenos proyectos. As bolsas teñen unha duración de tres meses e comezarán en Xaneiro. Os procesos de selección xa están abertos.